Moi bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias por estar aquí outro venres máis nesta rolda de prensa posterior á Xunta de Goberno, no que é unha xornada onde vamos a sumar recursos para o avance da provincia de Pontevedra. E falamos hoxe de máis de 2,8 millóns de euros para o sector primario, promoción do emprego, fomento do turismo e investimentos en concellos. O detalle, preto de 70.000 euros para o fomento do emprego en centros especiais. Case 170.000 para impulsar un convenio de colaboración co Concello de Ponteareas relacionado ca festa do Corpus Christi, máis de 300.000 para as confrarías de pescadores e agrupación de mariscadoras, preto de 1,2 millóns de euros para melloras en estradas provinciais nos concellos de Crecente e Vilanova de Arousa, e logo, pois, como cada venres, novos recursos do máis provincia, onde se beneficiarán 9 concellos, neste caso con máis de 930.000 euros. E comezamos, e facémolo no mercado laboral, porque hoxe aprobamos as bases reguladoras e as bases da convocatoria do Mais Emprega, un centros especiais de emprego, dotado con 67.000 euros, 22.000 máis que o ano pasado, e será para financiar os custes de persoal das unidades de apoio á actividade destes centros. Cando decía 22.000, me estaba a referir un 22% máis. E trátase dunha axuda na que os posibles beneficiarios van a poder acudir a ela en réxime de concurrencia competitiva, na que o ano pasado se repartiron 55.000 euros entre 7 entidades de concellos da Guarda, Nigrán, Pontevedra, O Porriño, Vigo e Vilagarcía de Arousa. Este ano incrementouse a partida, como vos dicía, nun 22%, chegando a 67.000 euros, e serán para promover a integración laboral das persoas con discapacidade en centros especiais de emprego na provincia. Vamos a conceder axudas ata un máximo de 15.000 euros por cada unha das entidades solicitantes e con estes recursos contribuiremos a subvencionar os custes salariais das unidades de apoio destes centros e do persoal que desenvolva accións de coordinación e dirección. Estamos a falar de centros que facilitan a integración de persoas con discapacidade no mercado de traballo. Por lo tanto, para nós, estas axudas, esta achega é fundamental. E cambiamos agora de capítulo, falamos de promoción turística, porque hoxe aprobamos o convenio co Concello de Ponteareas, en base ao cal se vai a facer unha achega de 170.000 euros para levar a cabo un produto de realidade virtual arredor da festa do Corpus Christi e crear un museo ao aire libre. E trátase dun convenio que se enmarca dentro do Plan de Sostenibilidade Turística do Condado Paradanta, denominado Unha Terra entre Ríos, dotado con 1,5 millóns de euros e para os que logramos financiación de fondos europeos. E cos recursos que imos hoxe aprobar, o que vamos a facer é poñer en marcha novas ferramentas digitais que consisten na creación dunha web sobre a orixe da festa, a través da cal se poderán facer percorridos polas tradicionais e populares alfombras florais, xerarase contido relacionado ca festa e instalarase unha nova sinalización con códigos QR ali nas rúas de Ponteareas, onde se instalan as alfombras florais, que este ano pois a festividade será o 22 de xuño, unha festividade que está declarada de interese turístico internacional. En definitiva, novas iniciativas para seguir promovendo o crecemento equilibrado e sostible do turismo e tamén para seguir impulsando a modernización e digitalización deste sector tan importante para a nosa economía. E agora imos a falar do sector primario, porque hoxe aprobamos o reparto de 300.000 euros, 75.000 máis que o ano pasado, para que cofradías de pescadores, federacións de confradías e agrupación de mariscadoras poidan realizar investimentos e gasto corrente. O detalle, case 100.000 euros, 25.000 máis que o ano pasado, para investimentos en 15 agrupacións de 13 concellos da provincia.
Aquí van a recibir entre 728 e 20.000 euros para adquirir vehículos, material informático e de oficina, motores ou material de vixianza. E na parte de gasto corrente, que foi unha das novidades que se incluiu o ano pasado por primeira vez en base ás achegas que tiñamos do sector, pois serán 200.000 euros, 50.000 máis que o ano pasado, para 22 agrupacións en 18 concellos da provincia. En este caso, as contías oscilan entre os 2.900 e os 12.000 euros para afrontar os gastos de persoal, electricidade, combustible e adquirir semente. E esta provincia é mar, é moita xente que vive deste medio natural, así que demostramos con estas achegas, con feitos, e non só con palabras, que para nós, os pescadores e as mariscadoras, é algo que temos no centro da nosa acción política e están donde teñen que estar. E cambiamos de terzo porque comezamos a falar de investimentos en concellos e o facemos falando de melloras nas estradas provinciais. Preto de 1,2 millóns de euros para, xa digo, levar a cabo melloras na EP 5005 a Cañiza Pousa ao seu paso por Crecente e na EP 2701 Baión András en Vilanova de Arousa. O detalle, en o que se refire a cada unha delas, no caso de Crecente, adxudicamos o contrato por un valor de 222.500 euros, o 80% con fondos provinciais, para a mellora da mobilidade peonil na estrada provincial EP 5005. E é un contrato que nos vai a permitir crear unha senda peonil dun ancho de 2,5 metros para comunicar o núcleo de Crecente ca zona onde está a residencia de mulleres con discapacidade, ali no entorno de Ponte Ribadil. Aquí contémplase a instalación de pasos de peóns sobrelevados, a instalación de luminarias e a renovación da recollida de augas pluviais. E no caso de Vilanova de Arousa, pois aprobamos o expediente por un valor de preto de 962.000 euros, tamén o 80% con fondos provinciais, para a mellora da mobilidade peonil na estrada provincial EP 9701 Baión András en Vilanova de Arousa. Aquí a actuación abrangue un treito de case 600 metros, concretamente desde o punto kilométrico 0 ata o 0 máis 560, e vaise executar unha senda peonil, renovar o aglomerado e realizar a correcta sinalización horizontal e vertical. Así que, unha semana máis, seguimos aprobando máis recursos para os que os 1.700 kilómetros de estradas provinciais estén nun perfecto estado e, sobre todo, que melloren as condicións de seguridade da que se aproveitan tanto os peóns como os vehículos. E rematamos os asuntos da Xunta de Goberno, como cada semana, falando do plan máis provincia, porque hoxe aprobamos máis de 933.000 euros para que 9 concellos poidan realizar investimentos e realizar gasto corrente ao abeiro da liña 1 e 2 respectivamente. Como é habitual, remitimos as notas de prensa ao detalle, pero en termos xeral, decir que no parte que corresponde á liña 1, a de investimentos, son preto de 892.000 euros, dos que se benefician Crecente, Forcarei, Pollo, O Rosal, Tomiño, Tui, Catoira, Meis e Salceda de Caselas, e destos conxuntos de concellos destacaría 3 nos que as actuacións que se van a levar van a ser realizadas íntegramente con financiación ao 100% da Diputación. Estou a falar do Concello do Rosal, onde se vai a sustituir a cuberta do pabellón municipal para o que destinamos 274.000 euros. No caso do Concello de Tui, con preto de 955.000 euros, realizaremos a humanización da reforma da Rúa Coruña. En Forcarei, con máis de 600.000 euros, realizaremos a humanización e mellora peonil da rúa das dúas igrexas. E, ademais, xa no marco da liña 2, a que permite afrontar gasto corrente aos concellos, aprobamos máis de 41.000 euros para que o Concello de Crecente poida afrontar o pagamento de débedas.
Son 48,2 millóns de euros os que destinamos para o plan máis provincia, o plan de obras e servicios máis ambicioso da historia da Diputación de Pontevedra, e xa levamos distribuídos preto de 37 millóns de euros. Eu, pola miña parte, pois era o que tiña a ben trasladarvos, e quedo ás pensas de que formuledes as preguntas que consideredes. Non, mira, isto, cando chegamos a esta casa, pois precisamente o Consorcio Provincial de Bombeiros había unhos problemas serios que fomos quenes de poñer solución a isto, que fomos da man as 4 diputacións de Pontevedra, pero recoñecido das 4 diputacións de Galicia, pero recoñecido polos propios participantes en esas mesas de negociación, onde ese tender a man, ese espírito conciliador que sempre ten esta Diputación, pois posibilitou chegar a un acordo onde, lóxicamente, se satisfixo as cuestións que plantexaban os bombeiros, pero tamén o importante, que era a seguridade dos veciños e veciñas da provincia de Pontevedra. Eso xa foi o ano pasado e agora, pois, todos esos compromisos, o que se están avanzando neles. Hoxe era unha cuestión de trámite, unha sesión urxente e extraordinaria, onde se aprobou a conta xeral e logo resolver unha serie de alegacións típicas dos procesos que hai de exposición ao público, que aí permite calquera formular algunha alegación, e era relacionado cunha KRPT e ca modificación orzamentaria que levamos a pleno recentemente. Moi ben. Bueno, pois 1 millón, Teñan vostedes algún Antonio, por aquí, Antonia? José Antonio. Felicidades, Cando sea así, podes traer algo que non